Algo más de 107 millones de euros ascienden este año los presupuestos del Concello. Esta cifra supone un incremento del 6% respecto al año anterior. El alcalde destacaba esta mañana la cifra de inversiones, que supera los 15 millones de euros y que, unido al Fondo Estatal de Inversión Municipal, permitirá inversiones de casi 25 millones de euros en un año que estará de nuevo marcado por la crisis. Tanto Francisco Rodríguez como el concejal de Economía, Agustín Fernández, destacaban esa capacidad inversora, incrementada en un 49%. Somos o concello máis inversor de Galicia, obviamente, en términos relativos, e que ademais este é o goberno municipal máis inversor da historia de Ourense. Fai 3 anos, cando chegamos aquí, nós recibimos un orzamento comparable con un pueblo ou cunha vila e acabamos de facer un orzamento digno do que somos, a terceira cidade de Galicia. Somos a cidade de Galicia con máis orzamento por habitante e me remito ás cifras e o tendes na prensa. Aí tendes os cuatro orzamentos das catro grandes cidades de Galicia, o seu número de habitantes, e somos, con 993 euros por habitante, a provincia, a cidade ou concello co orzamento máis importante. Por su parte, el Grupo Municipal del Partido Popular considera estos presupuestos como los más irresponsables presentados por el gobierno bipartito y acusan al alcalde de maquillar las cuentas hipotecando el futuro de próximas corporaciones. Previsións de que antes do próximo pleno ordinario se aprobe provisionalmente.